Boas María, e vamos hoxe con poesía, o pues que si no... non sei ler Si, <laughs> sí, bueno, eu creo xa... que hai, hai que acostumbrarse. Por eso, non por eso escolle poesía bueno, reunida, non? E tamén hai xente a que lle gusta máis a poesía e xente a que menos. En moitos casos tamén pode ser por, por esa falta o millor de lela, de, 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 no? de, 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 de estar máis efectivamente de no hábito. De hábito que temos de ler. Mira, pois pues, neste caso que traemos é a poesía reunida de Xela Arias. Xela Arias eh, naceu en Sarria no ano 62 e faleceu moi nova no 2004. Entón, ela entre o 86 e o 2003 publicou 4 libros. Cale o problema que eses 4 libros a día de hoxe non estaban disponibles para o público, solamente se podían atopar en bibliotecas, estaban, porque estaban descatalogados, no. efectivamente. E, descatalogados. e entón, eh, ahora que fai Xerais, porque ela ademais foi traductora para, e foi, para, para Xerais, Xerais. Eh, o que fai é reunir esa poesía nesta edición a cargo de María Xesús Nogueira. Eh, reúne, bueno, eu creo que é unha é unha poesía que no seu momento, a ver, Xelarias em eh, reivindicou a condición de muller e o feminismo e bueno, a A pena esa que estivo moito tempo non esquecida, porque é certo que a xenta coñecía, pero, pero que non, reedita, non estaba non había accesibilidade para para a súa obra, non? Mira, o que si vexo tamén dentro do libro que atopámonos con fotografías, fotografías con sí. ilustracións además moi bonitas. Sí, sí, sí. En branco, sí, en e negro, en negro sí. eh sobre todo de corpos eh Despedidos, dime, dime, dime a Decir. Sí, sí, iba a decir eso. Estaches así mirando, por eso decía. Sí, sí. Pero bueno, eh, penso que nunha obra determinada, que tigres como cabalos. Entón, en tigres como, eh, como cabalos é eh, donde creo temos todas que as ilustracións. Efectivamente, eu penso, creo que mirei, para, mirei así, si ves, en, en, esa obra, porque bueno, xa tiña esas... Esas ilustracións. Esas fotografías, non? Así que poesía vale. reunida de Xela Arias, do 1982 ao 2004 pois poesía reunidas en la poesía en galego para todos. Hai que lela que é moi interesante.